Exército. Hola, parroquia. Chega o verán e a verdade é que os Mequemeque tomamos un descanso desta quinta tempada, pero sei moi ben que vos quedades con ganas de saber máis sobre o exército Mequemeque. Vendo que vos pedíades pois con moita gana de que sigamos no verán e que este corte se fai un pouco longo, pois trouxemos unha sección bastante interesante para cubrir esta época estival e visitar as festas, o que lle gusta o Mequemeque común. E para misguirnos aí polas festas, meternos entre romarías e festivais, teño unhas Mequemeque moi especial que vos acompañarán este verán nas mellores verbenas. Estou a falar de Rosalía Seijas. Hola. E María Ramos. Hola. Bueno, para que non a coñezades, estas son as Mequemeque enviadas especiais, corresponsais dos Mequemeque, que terán unha labor ardua, difícil, como pode ser disfrutar do verán. Sí, a verdade é que estamos moi contentas de unirnos a esta parroquia, verdad, María? Sí. E bueno, imos facer o que xa vimos facendo de sempre, pero simplemente levando os Mequemeque, preguntándolle á xente pois un pouco que é o que lle gusta do verán, que é o que lle gusta das festas, dos festivais, e que nos conten así conselliños. Imos darlle... É dicir, que ides ir á festa. Efectivamente. Ides ir a unha festa con micros Efectivamente. e cunha cámara, basicamente. E que tedes pensado facer nesas festas, nesas verbenas, nesos festivais, coa xente que se preste a poñerse diante da cámara? A ver, eu creo que eso xa é un pouco un estilo de vida, non? Que moita xente xa fai. Pero bueno, nós imos preguntar primeiro como tips, non? Que é o que eles fan para, sobre todo nos festivais, non ir aos festivais, ir ás verbenas, aguantar, non? Esta xira, non? De festivais e de festas de verán. E, pois, tamén un pouco, pois, non preguntarlle así que tal o amor nas festas, como se liga, tal, porque, a ver, María, aquí donde tes doctora amor, A ver entonces se ela... encontro un mozo a Rosalía nestes todos os festivais que imos ir. Iba a decir moi difícil, pero... Complicadísimo. Pero bueno, a mellor atopas parillas por aí nos Pode festivais. ser. Ou que surgiran nos festivais. Sí. A mellor sí. Confeso que nos Mequemeque intentamos crear o noso First Dates, non saliu como nos gustase, bueno. pero atopamos o amor de certas persoas. A mí encantaríame ver que vos sodes capaces de unir persoas ali na verbena. Pode ser. Que ademais é Ao un... mellor contanos a xente que alguén saliu de aí. Imaginas, un bebé Imagínate. Mequemeque. Sería fabuloso. María, eso encantalle. Ela vai por aí como unha Celestina unindo a xente, buscando mozos e mozas, dando consellos tamén a quen o pasa mal no amor, que tamén se lle dá moi ben. Ah, bueno, iso tamén está moi ben. Pero non me fan caso. Axudar a pasar rupturas. E moitas veces, sempre se di, non? De que o verán arregla moitos desamores, así que pode ser un bo sitio. Sí, non sempre din que a xente busca mozo en inverno, verdad? Para estar na casiña o quente, despois en verán o mellor é cando vais, a xente, pois, lle gusta ligotear esas cousas. Ao mellor A ver topades se o conseguimos. moita xente así liberada desta que acabas de decir ti. Pode ser. Sí, a ver que nos contan, non? E despois a miña pregunta, e ao mellor aos Mequemeque que nos estean vendo agora mesmo, que se están preguntando por onde ides estar? Ao mellor hai xente que está interesada en atoparvos a vos e non viceversa. Bueno, a A verdad... mellor preguntan por ti. Bueno, É que o mellor Carlos vai estar, non? videochamada ao momento. O mellor Carlos aparece en algún sitio tamén, pode claro. ser, claro. É raro, porque a min gustame no verán agocharme na casa e non salir, pero... Bueno, pero eso será sorpresa, non? Sí. Que Carlos aparezca será unha sorpresa. Ou Si bueno, estás disponible, xa está. xa sabemos. Pero, a ver, eu creo que, inda que o verán non empezou, inda que fora parece hoxe non, que xa empezou o verán, a nosa primeira parada será no Son do Camiño, non? Aquí ao ladiño, en Compostela, no Monte do Gozo, o 18, 19 e 20. E ali iremos, pois bueno, a vestirnos un pouco de festival e a falar coa xente que vai a ese festival, a ver que nos conta xa un festival Xa fomos consolidado. varios anos, entonces... Xa coñecedes a materia que se manexa ali. Sí. É xogar un pouco como máis ou menos sin ser na casa, non? Porque, bueno, queda preto e xa levamos moitos anos indo, entón eu creo que para comezar é o sitio perfecto. Os artistas que van están ben, temos aí varios eventos que queremos ver,
sobre todo Rosalía, que non vivo algún. Eu ainda vin o concerto ahora de Dani Martín solo e creo que vale a pena que Rosalía volva a velo. Como Ortiga tamén, que vai o sábado, creo que é. Bueno, hai varios. Si, eu tamén teño ganas de ver a Lola Índigo, porque si María se lembra, creo que foi o Son do Camiño despois da COVID, iba Lola Índigo, e hubo un cambio de horarios, entonces quedamos sin vela porque, bueno, tiñamos que traballar o día seguinte, e a verdade é que eu creo que ela fai un show de baila, nos que nos gusta bailar e tal, moi guai, entonces tamén teño moitas ganas de ver a Lola Índigo, e bueno, este ano que creo que repite outra vez Senra, teño ganas de ir repadiante aí en galego no escenario do Son do Camiño, entón, bueno, a ver que pasa. Algún outra data así para ir, bueno, preparando a xenda, basicamente? Bueno, eu creo que despois temos unha verbena na que poderíamos pedir a Carlos que viñera, porque hai xogar na casa, non? El que sempre di que é de Santa Comba. Son de Santa Comba. Efectivamente, entonces despois vayan as festas de Santa Comba, que iso é a festa por excelencia. Levámolo. María xoga na casa tamén. Ofrece, eu creo que che ofrece sitio onde, verdad, pousa. Dormir, podes dormir. Son as festas, eso sí que é duro, porque, verdad, hasta ali que a festa dura hasta 6, 7 da mañán, hasta que se fai de día. Creo que ainda non hai cartel, non sabemos exactamente os días. Pero bueno, é unha festa, aí sí que podemos atopar de todo, Carlos? É unha festa que non se sabe cando é. No, sí, suele ser sobre o 29 ou 30 de xuño. Pero normalmente enganchan con fin de semana. Claro. Son as de San Pedro. A de San Pedro, sí. Bueno. Pero de San Xoán. A veces son 5 días, nunca sabes exactamente, nin sabemos quen vai aínda, pero bueno, non sei nunca É como unha rave. Bueno. Unha rave. É de día estamos aí. Sí. Como unha rave. Oliver Laxe estaría encantado de... Pois sí, seguro. Podemos un chamamento aquí a Oliver Laxe por si quere vir a festa de Santa Comba, seguro que non lo agradecen. Pero bueno, sí que son unhas festas onde sempre pasamos ben, verdad? Tamén xa levamos moitos anos indo. Sí. Nada, enlazar vermú con descansar un poquinho pola tarde ou ir á praia despois de noite, pois hasta que se fai de día. E aí eu creo que pode haber moito salseo tamén, é así, verdad, María? Aparte que ao mellor hasta podemos introducirnos no salseo da verbena, porque claro, a xente das orquestas aí tamén ten que haber moito salseo, que ao mellor interesante se lle podemos preguntar algo. Aí, doctora Amor, ao mellor ten algunha pregunta pensada? A ver, porque ali é máis difícil, creo eu. A ver se Rosalía aí. Aí é máis fácil para Rosalía, ves? Que conoce máis xente. Algún festival máis? Algunhas... Foliadas, si decir a foliadas? Despois sí que imos ir, que eu nunca fun, non sei María, o asalto ao castelo de Vimianzo. De pequena fun, como os pais que teño ido. Pero todo de mundo maior nunca fun. Todo o mundo di que é impresionante, o cartel é moi bo, de Ningures, a Quinquillada. Bueno, hai artistas moi... Mas está nun entorno guai, que é no propio castelo. Está... E bueno, eu creo que tamén os festivais, digamos, máis grandes, pois están ben, pero os festivais pequenos tamén teñen o seu aquel, non? E tamén hai que apoiar a esa xente que fai ese tipo de festivais máis pequeniños que lles costa moito. E eu creo que, bueno, aparte de apoiar a música en galego, que aí hai un, o sea, no Asalto ao Castelo non falta. E entón, pois, aí estaremos por primeira vez. A miña será a primeira experiencia, a ver que tal. É dicir, que a vosa encomenda deste verán basicamente é pasar ben, divertirse, sí. gozar da vida, basicamente. É que non hai millor plan, eu creo. Claro. Tremendo traballazo, de sobater diante neste verán. Pois está moi ben, a verdad. A ver, é o que facemos sempre, verdad, María? Simplemente o vamos a documentar. Tamén quedará para o recordo, así, para cando seamos máis maiores e poidamos ver, mira, isto é o que facían vosas nais cando eran máis xones. Claro, para a xente que non as coñeza, o seu día a día, que agora están falando moito do verán, pero no inverno tamén fan isto, é dicir, donde haxa unha festa, elas están ali. Sobre todo Rosalía, non perde unha. Sí. Bueno, festas e tamén concertos en salas, claro, así, claro, un pouco de diversión. Sí. A idea é aproveitar o tempo e sair, non? Eu creo que hai que disfrutar, hai que apoiar a música, e nós eso facémolo sin duda, verdad, María? Efectivamente. Pois eu creo que quedou claro clarinete. Bueno, a xente pode... Non sei se tedes pensado ir anunciando por onde estar e desaparecer así un pouco de sorpresa nos sitios. A ver como vamos indo. A ver como vamos indo. Xa unhas cuantas datas temolas. Xa sabemos. Xa están axendadas nas nosas axendas. Algúns non as dixemos. Claro, non. Pero, bueno, xa dixemos 3. A ver, a xente tamén, en función do que nos diga a xente, se a xente de repente chega e nos di non, pois queremos que nos avisedes pois ao mellor queren ir con un look meque ou algo así. Ui, sería tremendo, e cunha funda de traballo. Claro, podes ir dar tips, cal sería un look, un bo look meque. Pois iso, unha lona do silo.
por exemplo, é un... Depende onde vayas. Claro, Claro. en Santa Comba vai ben. En Santa Pero sí, así cousas estrafalarias que chamen moita atención. Ir ben vestidos non é nada meque-meque, é No. o anti-meque-meque. De feito, poderíamos facer hasta despois, non, como un recopilatorio dos looks máis meque-meques que atopamos polos festis e polas verbenas. Eu estou Seguro que hai, segurísimo, seguro que hai. sí, segurísimo, un Virxe da Barca, un algo así que a Fijo. xente xa está desfasada, e aí vai aparecer Fijo. moita bichería, E se Carlos ben, pois terá que ir con un look meque-meque. Buf. Seguro Bueno, que sí. como vou habitualmente, de chándal e de pixama. Bueno, como vai Ortiga, simplemente, verdad? Claro, eu- Ortiga é un look meque-meque, non? Sí, totalmente. Totalmente. Pero xa te dixo moitas veces en privado. Ti vesme que vou de tirado, pero vou realmente como van os famosos. É que ti és famoso. É que ti estás en outra, claro. Digo, como van Xogas noutra eles. liga, claro. Xogas noutra liga, non na nosa. Como van eles, como van eles. Pois nada, eu espero que teñades vos froitos, resultados, que teñades moitas historias bonitas por diante. Que nos verá. Sí, vai ser genial. Eu estou seguro, é que coñecendo como é este país e a xente deste país, ides ter cinta para gravar que non o sabedes vos ben, Que nos preparemos para editar, seguro. Bueno, eso unha, pero tamén o bicherío que hai aí diante vai ser tremendo, así vos lo digo, Espero, bueno, Bueno, que... eso é maravilloso. Sí, porque mal non o ides pasar. Exacto. No. Eso é fabuloso. Así que nada, espero ver... Noticias. Sí, noticias vosas. Os meque-meques supoño que tamén harán, despois deste vídeo, estarán atentos e atentas a ver o que vai pasando. E que nada, estade atentas ás redes, ao YouTube, para saber as aventuras destas dúas mulleres ao longo deste verán, e que nos vemos en cada vídeo, e senón... A ver se o verán acaba con mozo con Rosalía. Ai, Sí, ao sería mellor. un bo plot twist que Só me aparecera... vale a pena por eso. Imagina o último vídeo. Buah. Non, o novio de Sería Rosalía. genial. Sería brutal, Estás fatal. Jolín, Pero bueno. imagine Bad Bunny, unha cosa... Mima. Pois nada, desexo-vos moita sorte a todos vos que o desfrutades moito. Así que nada, moitos biquiños e sede moi felices.